A música e a cultura uniránse ao deporte na celebración do 8 World Multisport, porque dende o 26 de abril ao 4 de maio, os deportistas que participen no Mundial de Triatlón, así como os visitantes e os veciños da Boa Vila, poderán desfrutar tamén do Trifest, un conxunto de 7 espectáculos que farán de Pontevedra unha cidade aínda máis vibrante, alegre e acolledora. Non somente para os miles de triatletas que nos van a acompañar durante toda esta semana, sino para todos os cidadáns de Pontevedra, nun espazo que ademais queremos que sea, pois eso, referencia, que poña en valor o deporte, que poña en valor o que é a nosa vida, a vida en Pontevedra, a vida na rúa, a vida cultural, a vida festiva. As gaitas de Os Algures, o espectáculo da Orquesta Panorama ou o folk electrónico de Mercedes Peón farán vibrar a cidade de Pontevedra e darán a coñecer a nosa cultura ao resto do mundo. E eu creo que temos moito que vender, moito que vender a través do deporte, temos moito, non solamente Pontevedra, sino en todo o entorno, non todo a nivel paisaxístico, pero logo tamén a nivel cultural, e queríamos reflexar con estas propostas culturais e outras que se van a desenvolver tamén durante estes días, pois, o moito que podemos aportar ao mundo e, sobre todo, unha cidade vibrante, unha cidade alegre, unha cidade que vive a festa e vive o deporte. Pontevedra e darán a coñecer o mundo. E a través do deporte, moito Pontevedra, sin entorno, con estas propostas culturais e outras tamén durante o moito que podemos ao mundo.